Amigos, efectivamente... O sabemos ben porque o voto a Ciudadanos non serviu para que o PP gobernara as cidades, senón o contrario, o voto a Ciudadanos serviu para que o Partido Socialista, Mareas e Podemos gobernara as cidades. E iso pasou en Lugo, e iso pasou en Ferrol, e iso pasou na Coruña, e iso pasou en Santiago. E por iso, queridos amigos, non pode volver a pasar que bloqueemos as cidades galegas e, ademais, agora, que bloqueemos o goberno de España. E por iso estamos aquí para decir que o voto a Ciudadanos, o primeiro que beneficia é a Podemos, despois o Partido Socialista e, por último, o BNG. E os perxudicados do voto a Ciudadanos son os galegos e as galegas. A inmensa maioría dos galegos somos xente moderada, somos xente tolerante, e somos xente educada. E temos un presidente que representa o pobo español e tamén o xeito de ser galegos. En España temos a fortuna dunha democracia que rexeita a violencia e que rexeita o radicalismo. Estamos en campaña electoral, o domingo vamos a votar, e imos celebrar o domingo a democracia, esa democracia que rexeita o radicalismo e a violencia, e imos celebrar a democracia continuando a campaña electoral e defendendo a educación, a tolerancia e a cordialidade. E por iso somos un partido distinto. E por eso somos o gran partido de Galicia. Hermanos, estábamos pedindo-vos daquela o voto. Queremos cambiar o rumo de España, a situación moi favorable. Estamos nunha situación e volvemos a decirvos que é un... Dentro de escasas horas, dentro de tres días, vamos a